pasa esto con 4, 5, 10 casos y se te dispara. Yo siempre pongo el ejemplo Porqueira. De hecho, el otro día hicimos una excepción con 3 que estaba cero. Porqueira está ahora del número 2 de Galicia, porque tiene 25 años de Generation, y le preguntaron por la situación. Entonces, seguimos igual que estábamos. Bueno, la situación sigue yendo mal y va a peor todavía. Los datos de esta semana estamos valorando las opciones con el comité clínico, pero probablemente ya no sirve. Esto ya es porque aparte la pones aquí y al día siguiente el de al lado te aparece de pues muchos concellos que estaban por encima de 2,50 y subimos a... Bueno, acabamos de manter unha reunión que en continuación das que vimos mantendo cos representantes da hostelería de Galicia nestas últimas semanas, e donde pusemos enriba da mesa que o compromiso da Xunta de Galicia, que ven sendo continuo, se vai manter, e, por lo tanto, imos poñer un plan de 50 millóns de euros a disposición dos sectores especialmente perxudicados polos peches da pandemia e pola baixada actividade, nos que, sin ninguna dúbida, está a hostelería. 50 millóns, ademais, que se engaden os casi 90 que xa se puseron a disposición as semanas anteriores e que, ao final, o que supoñen é que 140 millóns de euros foron postos a disposición da hostelería e de outros sectores autónomos e pequenas empresas especialmente perxudicados nos últimos 90 días. Agora, como digo, hai que seguir axudando, e o que transmitimos é que poden seguir contando coa Xunta de Galicia. Ademais, vamos a intentar mellorar todavía máis a tramitación respecto do plan anterior para chegar a máis xente, para poder pagar máis rápido e para que haxa cantos menos requisitos burocráticos millor, porque sempre decimos o mesmo, pero é que é certo, necesitan axuda, e necesitan xa, e necesitan canto antes. Por iso, na reunión que imos ter coas diputacións e os concellos representados a través do presidente da CEA o próximo luns faremos o mesmo plantexamento. Creemos que vou sumar, creemos que é o momento de que todas as administracións nos poñamos de acordo para xuntar os esforzos, pero por eso o que pediremos é que esta axilidade e este esforzo que ven demostrando a Xunta de Galicia se manteña e se multiplique, que sexamos capaces de facer un fondo no que todos aportemos, un fondo que sexa moi sinxelo de tramitar e un fondo que chegue a cantos máis profesionais de hostelería mellor. Bueno, a proposta é similar a que se ten formulado en outras comunidades autónomas, en Valencia, que foi a primeira onde se fixo onde se suxeriu este tipo de colaboración, onde se lle pide ás comunidades autónomas que poñan o 50%, a mitade do fondo total que aporte a Xunta de Galicia, o 30% entre as 4 administracións provinciais e o 20% restante entre os diferentes concellos nos que están os negocios os que queremos apoiar. Queremos que a Xunta de Galicia que ten que facer o maior esforzo, pero o que é consecuente co que xa vimos facendo e, polo tanto, estamos dispostos a seguir facendo este apoio que, insisto, se todos nos juntamos e todos nos poñemos de acordo, o resultado ten que ser multiplicador, cando máis falta fai a sudar. Sí, dentro da Xunta de Galicia ten xa unha dotación orzamentaria en tempo récord, ademais, porque ainda non rematamos o mes de xaneiro, xa a disposición, engadindo aos casi 90, como decía antes, do plan de rescate anterior, que se acaba de repartir na súa práctica totalidade, e agora hai 50 millóns máis que vamos a poñer a disposición destes sectores. Si somos capaces de poñernos de acordo, si somos capaces de todas as administracións de traballar conjuntamente, dende logo a Xunta de Galicia vai con toda a disposición, moitísimo millor multiplicamos o resultado e multiplicamos as axudas e a man que temos que votar agora mesmo. En todo caso, así o dixemos ao representante da hostelería, coa Xunta de Galicia poden contar, e eses 50 millóns para todos os sectores especialmente perxudicados están aí para repartirlos. Por iso queremos, se se chega a un acordo, que este sexa o máis rápido posible para empezar o reparto canto antes, porque é o que fai falta agora mesmo. Seguimos a traballar en prol do sector turístico. Vimos outra xuntanza con 3 conselleiros, vicepresidente primeiro da Xunta, consellera de Traballo, conselleiro de Sanidade. Desde logo, a Xunta sigue poñendo a súa intención de manter as axudas a fondo perdido que xa están ingresadas nas contas dos empresarios turísticos galegos. Estamos debatindo unha cantidade, unha serie de propuestas que esa cifra darémola despois da reunión que manteremos o próximo luns con as diputacións provinciais, CAFEGAMP e ca Xunta de Galicia para intentar buscar, de algunha medida, unha
un convenio entre administracións e poñer cartos que axuden a manter o tecido empresarial. Sí, bueno, una reunión de trabajo donde estamos viendo principalmente el sector de la hostelería, también otros subsectores como ocio infantil. Bueno, hemos estado hablando, es una reunión de debate intenso, bueno, donde realmente vemos cómo poder hacer los repartos de los fondos que haya disponibles. ¿Verdad? Todavía no tenemos confirmación de cuáles van a ser los fondos disponibles. Esto, pues tenemos que esperar seguramente hasta el lunes una próxima reunión con las diputaciones y ayuntamientos para ver si ellos aportan también algunos fondos. Dentro de estas reuniones lo que se está debatiendo es cómo hacer el reparto y qué requisitos hay que tener para poder acceder a estas ayudas por parte de la Xunta. Ahí estamos intentando que algunos colectivos, algunos grupos de nuestra propia hostelería que quedaron fuera de las ayudas en la anterior convocatoria, pues que ahora sí puedan estar dentro de alguna manera y ver cómo, por ejemplo, establecimientos que se aperturaron en el 2019 se quedaban automáticamente fuera de las ayudas porque no podían justificar un descenso en la facturación con respecto al 2020, ¿no? Al no tener facturación previa. Bueno, circunstancias de este tipo, algunos detalles y bueno, sobre todo pues estamos intentando que esto sea lo más rápido posible y que pueda llegar con la urgencia que el sector necesita, ¿no? Y de ahí estamos intentando que las condiciones para acceder a estas ayudas sean lo más livianas, rápidas y con la menos documentación posible, con la menos burocracia posible que pueda servirnos para ser pues eficaces, ¿no? Bueno, unha reunión con un balance positivo, como ven sendo todas estas que nas últimas semanas vimos a ter ca Xunta de Galicia en canto a recibir ese apoio económico que necesita o sector agora mesmo. O sector cada día que pasa e esta situación sanitaria non vai tomando formas de que finalice, como así creemos, que non vai finalizar de momento, pois o sector necesita unhas axudas porque está nunha situación caótica económicamente falando. E por outra banda, bueno, tamén agradecer á Xunta de Galicia que de momento é a única xunto con algúns concellos, no meu caso, por exemplo, co de Lugo, que están botando man de axudar ao sector da hostelería. Por outra banda, manifestar tamén, como manifestamos ao vicepresidente e ao conselleiro de Sanidade e a conselleira de Emprego, bueno, que agora mesmo hai un problema engadido á falta de liquidez das propias empresas que é a falta de solvencia. Todo este tempo transcurrido na situación económica que nos atopamos, pois agora mesmo necesitamos a axuda política, con mayúsculas, de todos os organismos e de todos os partidos. En estes momentos é cando nosotros vamos a ver que verdadeiramente, para que verdadeiramente vale un político e que a misión que ten un político pois son os nosos representantes. Entón, por eso, este tipo de achegas para o sector da hostelería neste momento e para os seus empregados, porque aquí hai unha parte empresarial e unha parte tamén de traballadores, que a situación é malísima, absolutamente malísima para todos. Por eso, bueno, pues, tratar con estas conversas, con estas xuntanzas, de ver a posibilidades de ir sumando axudas porque a situación sanitaria non está a rematar, nin moito menos. Entón, bueno, creo que eso é o que vamos a ir conseguindo, non? E así manifestamos. Seguimos trabajando para que salga este segundo plan de ayudas de la Xunta de Galicia, de la Administración, que es tan necesario para el sector y donde lo que pedimos es que se involucren las demás administraciones, se involucren los ayuntamientos, se involucren la Diputación con este nuevo plan de apoyo a la hostelería. Y además pedimos que estas ayudas sean coordinadas por la Xunta de Galicia por la celeridad que demostró en el pago del primer plan. Creemos que todos los ayuntamientos y las diputaciones deben colaborar para salvar un sector que está en una crisis sin precedente y, por lo tanto, pedimos que haya altura de miras políticas, que nadie piense en el corto plazo, que nadie piense en política, que piensen en las empresas, en los puestos de trabajo y que si no estamos juntos no vamos a poder salir de esta crisis.